Boas tardes. Vamos a iniciar un pequeno traballo audiovisual no que vamos a falar fundamentalmente concordando co tempo no que estamos. Vamos a falar de as tropas de máscaras e os antroidos nas fronteiras do mundo. Así, desta maneira, é como eu titulo, por titulalo de alguna forma, o tema da charla esta que vamos a dar. Que é o que vamos a ver aquí? Pois vamos a ver fundamentalmente varias cousas. En primeiro lugar, vamos a ver os aspectos que ten ou que pode ter o mundo noso, se entende, e o que chamamos, o que podemos chamar os universos outros e os universos alleos. É dicir, a relación que existe entre o lugar, o espazo-tempo onde estamos, neste momento, ao longo máis ou menos da nosa vida, e os outros universos que se poden manifestar, e que, de feito, se manifestan por medios culturais, por medios tradicionais, por medios rituais, etc. Manifestanse ou tamén polas maniobras dos especialistas, non? De algúns especialistas que se dedican precisamente a evocar, de alguma maneira, se pode decir así, estes mundos. Despois falaremos un pouco tamén das máscaras e do que fan as máscaras, fundamentalmente, que sinalar, dunha maneira ou de outra, unhas fronteiras, uns pasos, e, sobre todo, o tema importante, que eu considero moi importante, que é o tema da transformación. É dicir, cando un pasa unha fronteira, cando un pasa unha porta, cando un pasa un umbrai, un limiar que ten uns certos requerimentos para permitir o paso a través del, ten que cumplir unha serie de condicións. Entre esas condicións está fundamentalmente a transformación, seña máis ou menos visible, ou máis ou menos evidente. Pero o certo é que esa transformación casi sempre hai que facela ou hai que contribuir de alguna maneira a que esa transformación se leve a cabo. Temos un período curioso, que en isto, falando das transformacións, que é o período chamado dos 12 días, que, bueno, como xa veremos no seu momento, é un período que está incluído entre o fin dun ano e o comenzo do ano seguinte, e que foi estudiado por moitos autores, entre eles Georges Dumézil, ou Bernard Sergent, ou, en fin, hai moitos autores que se dedicaron a estudiar este período, porque é un período moi curioso, este dos 12 días, que dá lugar a moitas interesantes interpretacións, como veremos no momento. Máis tarde falaremos dos antroidos, das máscaras e dos delirios. É dicir, parece que, de alguna maneira, incluso aínda hoxe, de alguna maneira existe unha especie de concurrencia, de confluencia, se lle pode decir así, entre, por un lado, a festividade dos antroidos, o obxecto que, digamos, identifica de mellor maneira os antroidos, que é a máscara, ou as máscaras, e a sensación ou o sentimento de delirio, como se a normalidade tuvese que romperse, pero xa non do xeito ou por parte da vestimenta, ou por parte da máscara, ou por parte do comportamento dunha persoa ou dunha figura ou dun elemento do antroido, senón que tuvera que romperse fundamentalmente polo seu significado. É dicir, polo seu significado, que é o estado, digamos, habitual, normal dunha persoa. Ese estado normal e habitual desfaise por completo e transfórmase no delirio, o que chamamos delirio. Entón, eso pódese considerar como unha representación moi típica e moi sintomática tamén do antroido, deste tipo de celebracións. Aquí, como un exemplo que podemos citar, entre varios distintos que se podían traer a conta, citaremos o de Dioniso, o deus grego, que na cuya festividade, que en Atenas chamabanlle as Antesterias, era unha festividade en honor de Dionisio, durante esas festas, por decirlo de alguma maneira, trastocábase un pouco a orde social, non? Trastocábase de unha maneira, había unha serie de acontecimentos que ocurrían, convocábanse tamén os mortos,
as ánimas dos mortos que viñan do alén para regresar onde os vivos en un deses días, das antesterias, e combinábase de tal maneira que aquilo parecía como unha especie de transformación completa, xa non somente das persoas que participaban no acto, senón tamén do propio Deus, do propio Dionisio, que é o Deus típico das transformacións, se se pode considerar así, e do estado anímico da xente que participaban nestas celebracións. E despois, por último, falaremos tamén de un tema que está máis ou menos relacionado coa cuestión, que é sobre aqueles que volven do alén, é dicir, non necesariamente teñen que ser os mortos, nin os defuntos, é dicir, hai personaxes que poden ir e vir e volver do alén, non? Sin ser necesariamente mortos ou ser necesariamente este tipo de personaxes que remataron a súa vida. Entón, que relación existe entre esta ida e volta dese universo alleo espazo-temporal distinto do noso que se pode considerar que é o alén, que relación pode existir entre eso e as festas das máscaras que se celebran habitualmente nestas temporadas? Pois este tipo de observacións é a que de maneira que vai a consistir a conferencia, o traballo que vamos facer, do que vamos falar. Espero que, bueno, que todos vos, pois, escoitedes ben o tema e, bueno, participedes de alguna maneira coa vosa intervención ou coa vosa participación ou simplemente co voso pensamento en este tipo de reflexións que vamos facer, non? Bueno, en primer lugar, vamos a falar entón do mundo noso e dos universos alleos, ou universos outros. É dicir, por que esta división? Por que existe esta división? Bueno, desde cando nacemos, prácticamente, o mundo que nos recibe, podemos decir que está sempre referenciado, de alguna maneira, cos outros espacio-tempos próximos ou lonxanos que son unha parte esencial da configuración da colectividade no seo da cal nos existimos. Antes da nosa mesma existencia, é dicir, antes de que nos viñéramos ou chegáramos de alguna maneira a este mundo, os nosos ancestros na comunidade da que nos formamos parte, estableceron os límites, estableceron, digamos, as fronteiras, as liñas, que por unha parte delimitan o propio espacio-tempo do grupo, é dicir, a zona onde o grupo máis ou menos se move e leva a cabo a súa vida, e por outra sinalan o que corresponde a todo canto se entende como propio e pertencente ao noso mundo. É aquelo que se considera alleo, aquelo que se considera extraño, e fora de control, digamos, directo ou a lo menos máis ou menos referenciado ou comprendido, pódese considerar como fora, como botado fora dese espazo-tempo, desa contorna na que nos movemos desde que nacemos hasta que morremos. Hai que ter en conta unha cousa importante, é que o noso nacemento lóxicamente é un feito fisiológico, un feito que se pode comprobar, hai unha data na que nos nacemos, saímos do corpo da nosa mai ao mundo, e hai outra data, tamén máis ou menos exacta, na que nos salimos do mundo. Con todo, de estas datas que son fixas e seguras, hai tamén unha consideración que facer. É dicir, o noso nacimento non é unha cousa que se produzca de repente, sino que é unha cousa que ten unha evolución, que ten unha duración, que se produce durante un certo tempo, e, sobre todo, que o grupo social ten previsto xa de que nós vamos a nacer nun momento ou noutro, e non é necesario que aparezcamos. É dicir, hai un período de tempo no que nós, por decirlo de alguma maneira, estamos anunciados, ou somos anunciados, o grupo social, aínda que non estamos todavía no mundo. Xa unha vez que nacemos, digamos que inaugúrase oficialmente ese período de vida,
que chega ata que morremos, ata que chega o momento de morrer. Pero ese momento de morrer tampouco é definitivo, é dicir, en moitas culturas ese momento de morrer non é máis que un paso de cara a outro sitio, a outro mundo, chamémoslle como queiramos chamalle, alén ou da forma que queiramos, e nese mundo, digamos, os espíritus que deixan a nosa vida permanecen, pero non morren definitivamente, senón que están ali están como depositados ou sufrindo unha serie de adversidades ou pasando unha serie de circunstancias según as culturas, según as diversas tradicións, pero, digamos, consérvase o que sería o seu recordo, o que sería a súa figura durante un tempo que vai máis alá do feito anatómico, ou físico, ou fisiológico, como querades chamarlle, da propia defunción, da propia morte. A que obedece, digamos, esta fragmentación do espazo-tempo? Por que se produce isto? Isto ven sendo unha das características máis importantes de calquer estructura cultural que podamos, na que podamos reparar, e aparece, digamos, reflexada tanto na maneira de ser e de comportarse dos individuos como na que corresponde o grupo propiamente dito. As representacións desta dualidade, desta división do espazo-tempo entre propio e alleo, aparece desde as primeiras manifestacións artísticas ou das primeiras expresións tradicionales, as cais, aínda que vayan a ser feitas ou levadas a cabo por individuos concretos, por xente que as debuxa ou que as pinta ou que as representa de alguma maneira, reflexarán sempre as pegadas e as influencias da comunidade propia ou de outras que esteñan próximas ou que esteñan pegadas ou que teñan algunha influencia. Isto é importante porque moitas veces nos pensamos que as obras que podemos contemplar procedentes de outras culturas, por exemplo, as pegadas dos petroglifos, ou as pegadas das pinturas murais, ou as representacións das covas de fai 40 ou 50 mil anos, que todo isto ten un autor, ou varios autores, e que ese autor o pintouno porque sí, porque lle apetecía pintalo ou porque tiña algunha necesidade de algún tipo. E non nos damos conta de que naquela época, como na propia nosa época tamén, a xente non funciona pola súa conta moitas veces. A maior parte das veces que a xente funciona, aínda que pense que é pola súa conta e pola súa propia iniciativa, ten detrás todo un peso cultural, ten detrás toda unha pegada, unha influenza tremenda que pesa sobre el e que influye na súa cabeza, influye no seu cerebro e influye no seu comportamento. Isto é algo que debemos de considerar importante porque é así. É dicir, cando nós contemplamos unha obra de arte, falamos de que pintor máis bon, non? Que escultor, que tal. Bueno, sin embargo, non cabe duda de que os propios artistas moitas veces non aparecen solos. Eles aparecen representando, como representantes ou representando a unha escola, a unha tendencia, a unha maneira de facer as cousas. É dicir, que nunca estas actividades son actividades individuais, por máis que poidan ser feitas por individuos, sino que son individuais públicas, individuais do grupo, que é moi importante telo en conta porque a veces non se explican moitas das actividades ou das actitudes da xente, non? Non se explican máis que cando botas unha ollada e dis, é que este individuo, esta persoa, está disposta neste espacio do tempo cultural, entón o que fai é trasladar de alguma maneira ou traspasar de alguma maneira esas influencias a través de él. Bueno, algo semellante a todo isto que estamos dicindo ocorre cando se trata de intervir de alguma maneira as relacións que o mundo humano, neste caso, digamos, a través dunha das súas colectividades, pode manter cos universos ocultos ou alleos. Estes espazotempos alternativos pódense poñer de manifesto non de calquer xeito, nin de calquer maneira, nin por calquer motivo, nin en calquer situación, senón ben polas actividades especiais do propio grupo que, digamos, determina a aparición deses espazotempos alleos, ou ben por algún acontecer inevitable, neste caso, como pode ser a morte. Nas antigas épocas, nas épocas xa pasadas, polo menos pasadas no noso territorio, digamos, podemos considerar o territorio galaico como un territorio máis ou menos
ubicado e considerado física, xeográfica e históricamente, nas antigas épocas, digamos, repito, eran os especialistas que eu considero, por exemplo, dous exemplos, que son os druidas e os chamáns, que son especialistas que foron considerados, foron, digamos, moi estudiados en territorios moi dispares de todo o mundo, non? Pero, sobre todo, o tema dos druidas está no que poderíamos chamar a influencia celta, da cultura celta, e aí, precisamente, na Irlanda ou na Galia, e probablemente tamén na propia Galicia ou nos territorios máis ou menos afíns a nosa terra, tuveron un protagonismo importante. Os druidas eran unha institución colexiada, unha institución que non actuaban eles sós, digamos, non? Senón que actuaban, aunque foran sós, actuaban como unha especie de, digamos, de monxes, por chamarlles ou poñerlles algún tipo de calificativo, para entendernos mellor, que marchaban, que podían poñer efectivamente en evidencia o estrano e o alleo, estes universos espaciotemporais distintos do noso, mas o facían con unha sabedoría ancestral, con unha sabedoría conservada de tempos inmemoriais, que se conservaba de forma colexiada, unha especie de colexios, unha especie de estructuras que eran as que mantiñan, digamos, na memoria, non por escrito, sino na memoria, fundamentalmente, estes coñecementos, non? Fálase dos esforzos que os druidas aprendices, os iniciandos, tiñan que levar a cabo para poder chegar a unha estructura, digamos, a unha confirmación da súa función como druidas, digamos, auténticos, non? Que era a memoria, a práctica da memoria. Na memoria conservábanse todas as tradicións, todos os coñecementos científicos, toda a técnica, toda a ciencia que viña da antigüedade, conservábase ali, entre esta antigüedade, entre esta ciencia que se conservaba, estaba precisamente a capacidade para invocar ou para evocar, se se quere mellor, os universos alleos ou estranos, non? Digamos que as incursións neste mundo que está, digamos, perto do noso, pero que non é inmediato, ni se pode pasar a él de calquera maneira, unha incursión típica é a incursión dos que falecen, dos que morren, abandonan este mundo e teñen que pasar a outro. Por exemplo, a mitoloxía grega pues, está chea, digamos, de referencias, concretamente por Platón, está chea de referencias a outro mundo que existe, no cal as ánimas ou as almas dos mortos permanecen sendo obxecto, en algúns casos, dun castigo se resulta que a súa vida, o seu comportamento foi malo, foi perverso, ou fixo moitas maldades, ou cometeu moitos crímenes, a súa alma non queda ali, cas outras, sino que vai a un lugar especial que é o Tártaro, non? O reino onde o sufrimento desas almas é terrible. E probablemente de ali non volvan a salir máis, non? Outras almas poden ir, digamos, ás illas dos benaventurados, que chamaban naquela época, non? É dicir, era unha especie de recinto onde non se sufría, onde as colleitas eran 3 veces ao ano, os alimentos estaban asegurados, a felicidade, digamos, podía ser perpetua sin ningún tipo de problemas, e ali iban as persoas que tiñan un especial predicamento ou que habían, digamos, preparado a súa vida dunha maneira especial, non? Para chegar ali. E o resto, os centos de miles e millóns de ánimas que non, digamos, se distinguían nin por unha cousa nin por outra, quedaban ali, nesa especie de Hades ou de espazo-tempo extraño, e ali quedaban, de ali podían volver, cabe unha tira tremenda de tempo, creo que Platón fala de hasta 9.000 anos, pode volver outra vez a revivir, a tomar forma nun corpo, e volver outra vez a ter, por decirlo de alguma maneira, unha segunda oportunidade, non?
Bueno, pois isto, digamos, é o tráfico que pode haber entre o noso mundo e o mundo do alleo, non? Digamos que así ocorre, por exemplo, tamén cando o sagrado ou eso que nós chamamos o luminoso, digamos que é unha forza extraña, totalmente paradóxica, totalmente ambigua e totalmente allea ao que pode ser o noso universo, que dá, por un lado, digamos, unha influencia sobre o sagrado, pero tamén ten influencia sobre o divino, digamos, cando o sagrado se vai depositando pouco a pouco e se vai transformando nunha especie de, digamos, de reino dos deuses, onde empezan a aparecer os deuses, empezan a aparecer estas figuras do divino, e xa, digamos, un pouco máis avanzado, cando xa se concretiza socialmente, aparece o religioso, propiamente dito, non? Aparecen as iglesias que xa son institucións puramente sociais. Pero, bueno, estamos todavía aínda na parte superior, digamos, deste esquema, donde o luminoso e o sagrado, de repente, actúan, fan unha especie de incursión inesperada no noso mundo humano e determinan, por esa especie de influencia ou por esa especie de forza que traen consigo, determinan o trazado dun territorio, unha especie de anaco, de terreo, donde as condicións, digamos, espazo-temporais do resto do territorio non son as mismas que son de ordinario. É dicir, hai unha especie de territorio, de zona, donde, digamos, non sei, as propiedades, por chamarlles de alguma maneira, do espazo-tempo humano, non se cumplen de todo, non? Cando se produce a cristianización, por exemplo, de territorios como a Galicia, estes espazos, que eran perfectamente considerados polos especialistas como lugares ou contornas donde se producía a acción do sagrado e máis do luminoso, estes lugares foron cristianizándose, por decirlo de alguma maneira, e encomendándose a custodia espiritual de algúns personaxes que foron as santas e os santos que todos coñecemos, non? Pero que, sin embargo, no noso territorio galego, na nosa cultura, continúan conservando unha serie de propiedades moi curiosas que representan esa influencia do alleo, non? E do extraño, que son o luminoso e o sagrado. Digamos que as relacións destes lugares ou ámbitos sagrados que están no propio territorio, pódese facer, cando se relacionan co mundo noso, co mundo humano, pódense facer a través dos correspondentes umbrais ou limiares, non? Ou portas, que de alguma maneira soen estar definidas e sinaladas nestes casos polas distintas tradicións ou incluso polos rituais. En calquer santuario dos que nos conozcamos, sabemos que non se pode entrar de calquer maneira. Ali hai que entrar ben con unha procesión, ben con unha especie de ritual de entrada, entrar, por exemplo, algúns entran de rodillas, non poden entrar de pé, teñen que entrar arrodillados, arrastrándose cas rodillas, outros entran cubertos de alguma maneira ou tapados de alguna forma, outros entran no que sería, digamos, o exemplo máximo da transformación, que en este caso pode ocurrir, que sería metidos nos cadaleitos facendo papel de mortos, non? Estiveron o mellor a punto de morrer e por alguna razón salvaron, entón dixeron eu faba a promesa de ir no cadaleito ao santuario do San tal e de San cual. Entón aparecen ali, levados polos seus familiares ou por xentes, aparecen no cadaleito como se foran mortos. É dicir, eu considero que este sería o maior digamos, dos exemplos da transformación, non? Entón, pódese pasar a porta desta maneira. Pódese pasar a porta así, ou pódese pasar a porta mediante unha circunambulación, mediante unha especie de ritual, de maneira que é como se chamáramos, de alguna forma, o outro mundo para chegar ata ese universo espacio-temporal que xa non é o noso, senón que é o universo espacio-temporal do sagrado, non? Son interesantes as figuras das santas e dos santos, xa cristianizados, están cristianizando forzas moito máis antiguas da relación espacio-temporal,
forzas moito máis antiguas e moito máis bellas, pero, de todas maneiras, son uns exemplos moi típicos, porque despois, cando estemos falando, por exemplo, dos comportamentos dos personaxes que veñen nos antroidos ou que veñen, por exemplo, nas hostes que penetran nos lugares poblados como se viñeran de outro mundo, non? Pois estes personaxes que penetran así teñen algún que outro comportamento, algún que outro rasgo destes santos e santas que serían, digamos, os depositarios do sagrado ou do luminoso, non? Se hai unha cousa polo que se caracteriza o sagrado e o luminoso é precisamente por o seu carácter ambiguo, é dicir, é unha cousa que non ten, digamos, unha relación ou comportamento co que se espera ou co que se podría esperar dese personaxe e despois tamén ten a característica do absolutamente imprevisible, non? É dicir, que nós non podemos decir que é o que vai a pasar cun santo. Si ese santo vai a tomar a ben o que nós estamos facendo ou, polo contrario, vai coller algunha das nosas equivocacións e vai nos castigar por ela, non? É dicir, o ambiguo, chamámoslo, e tamén chamámoslo o paradóxico, que é dicindo, pero bueno, vamos a ver, se eu me portei ben, viñen ao santuario e viñen a tratar de entrar no que é o alleo, o espazo do tempo do sagrado, cumprindo as normas adecuadas e cumprindo as ceremonias e rituais adecuados, por que se me castiga desta maneira, non? Por que o santo me castiga con unha enfermedade, con unha marca, por que me castiga? É dicir, por que ese comportamento paradóxico que, curiosamente, se dá tamén moito na mitoloxía clásica, na mitoloxía grega, a maior parte dos deuses e das deusas teñen estes comportamentos ambiguos e paradóxicos. É dicir, que, digamos, por que me castiga a min se eu non teño a culpa? É dicir, se eu son, en realidad, unha víctima desta situación, non? Bueno, pois este tipo de cousas é moi típico destes lugares ou destes, digamos, recintos que poden ser físicos, como xa sabemos, e tamén poden ser recintos culturais, non necesariamente apoiados nun sitio, nunha base física, senón simplemente gobernados polas reglas culturais. Bueno, por que razón nestes recintos predomina sempre esta cuestión do ambiguo e do paradóxico? Por que? Pois porque, sencillamente, é unha das influencias que o luminoso fai no sagrado e que, a súa vez, o sagrado fai no divino, é dicir, o que é unha consecuencia dos deuses e das deusas, e, posteriormente, no religioso. É dicir, estas dúas, digamos, características do comportamento luminoso, que son o paradóxico e o ambiguo, consérvanse, pódense ver perfectamente, é dicir, calquera que poida examinar a vida dun santo, verá que ese santo sempre tuvo un comportamento ambiguo, polo menos en algunha parte da súa vida, ou foi un gran pecador que despois se arrepentiu, ou foi un gran arrepentido que despois pecou gravemente cometendo unha falta terrible. É dicir, sempre hai como unha especie de bipolaridade no comportamento desa figura, non? Que non fai máis que trasladar o que é o comportamento típico do que é o luminoso e do que é o sagrado influído polo luminoso. Esa ambigüedade que existe. E tamén a paradoxa da que falamos, non? Quer decir que, cando un se relaciona co sagrado, nunca pode estar moi seguro do que pode pasar. Sempre pode ocurrir algo non previsto, algo do que temos que defendernos, que non esperábamos. Por exemplo, por esa razón, moitos dos que teñen contacto co sagrado revisten o seu corpo con unhas vestiduras sagradas que son vestiduras, máis que nada, de protección contra estes posibles eventos que poden ocurrir, non? Por exemplo, as vestiduras sagradas non se gardan en calquer sitio, gárdanse en uns lugares especiais e somente os practicantes, digamos, os sacerdotes ou os elementos que van a entrar en contacto co sagrado, somente eses poden tocar esas vestiduras, porque senón esas vestiduras contamínanse e xa non serven. Xa pode chegar o momento en que a mellor veña unha influencia do sagrado e que as vestiduras non señan capaces de parala nin de neutralizala de alguma maneira, non? E todo isto ven a conto porque moitas destas maniobras de contención que están en relación sempre cas expresións do sagrado e do luminoso mantuvéronse de alguma maneira como fora da regulación institucional, non? É dicir, que as regulacións do grupo social
digamos, non recollen estas maniobras de protección contra o sagrado, non nos recollen. Déixanas un pouco aparte, dicindo, bueno, isto que se encarguen ou ben os especialistas do tema, que son os que mellor poden manexalas, ou que simplemente se queden aí e que non nos toque nadie porque, digamos, que son máis contraproducentes a veces que se non se fixera uso delas, non? É dicir, permanecen entón como elementos rituais libres, como elementos rituais que van quedando aí e que a cultura vai recollendo e que aparecen máis tarde, moitas veces non exactamente como eran, sino aparecen un pouco transformadas ou un pouco, digamos, voltas un pouco de sentido, pero aparecen en certas tradicións, aparecen en cancións, aparecen en lendas, aparecen en comportamentos, aparecen en conmemoracións. É dicir, moitas veces cando se conmemora o ciclo festivo anual, o ciclo das festas anuales, algúns destes, digamos, destas maniobras de protección ou de control, se se poden decir así, do sagrado e máis do luminoso, están aí precisamente como recordo de que hai algo extraño que nós non podemos olvidar. É dicir, cando nós estamos dentro do noso grupo social e temos as nosas medidas e temos as nosas fronteiras perfectamente sinaladas, tamén temos que ter en conta que máis alá desas fronteiras, o outro lado, e ao mellor non moi lexos desas fronteiras, hai unha pluralidade de universos, unha pluralidade de mundos, de universos espaciotemporais, dos cais poden chegar ata nós influencias que moitas veces non podemos dominar e que nos poden facer, a veces, bastante daño. Bueno, isto, digamos que sería o referido ao primeiro tema do que trataríamos. Quédanos, por exemplo, falar das máscaras, das fronteiras, dos pasos, das transformacións, non? Os 12 días, por exemplo, que son os 12 días? Bueno, os 12 días, como dixemos antes, eran un período de tempo que se establecía entre o final de un ano e o comenzo do ano seguinte. É dicir, isto con independencia do tipo de calendario que se utilizara, calendario lunar ou calendario solar, eso non ten que ver con isto. Era cando remataba un ano e comenzaba outro. Entre o final de un e o comenzo de outro había como unha especie de fisura, non sei, de espacio-tempo, podemos chamar perfectamente, porque en realidad é un espacio-fronteira, non? Con todas as cualidades que teñen os espacios fronteiras de transformación, etc. Bueno, pois aí había un período que chamaron o período dos 12 días que no calendario cristián iba dende a festa da Navidad, o día que sería máis ou menos 24 ou 25 de decembro, ata o tempo da Epifanía, non? O tempo, digamos, o que consideramos como a festa dos Reyes, en fin, todo. É dicir, ese período de tempo, digamos que eran os 12 días. Que ocurría neses 12 días? Pois que neses 12 días estaban abertas, entre outras cousas, as portas co ultramundo. É dicir, había a posibilidade de que os mortos volveran de onde estuveran, volveran ata o mundo que é o noso, non? Entón, tamén había a posibilidade de que viñeran, además dos mortos, viñeran forzas de outro tipo, forzas que nós non controlábamos, como pasa sempre que estamos falando de uns universos alleos e estranos nós. Entón, que se facía? Bueno, pois o que se facía eran os correspondentes rituais de protección para os 12 días. En calquer caso, os 12 días eran unha temporada un pouco, digamos, se non nefasta así de feito, era unha temporada un pouco comprometida, no que había que procurar non andar moi soltos, nin andar demasiado despreocupados, sobre todo polo que poidera ocurrir, porque as manifestacións das forzas do alleo e do estrano tiñan lugar precisamente en ese momento, non? Bueno, dos 12 días fala moito Georges Dumézil, fala moito nos seus libros, concretamente hai un que se chama Festín de Inmortalidade, o Festín da Mortalité, que é un libro francés, un dos primeiros libros que escribiu el, e aí fala moito do período dos 12 días e fala moito tamén de as diversas figuracións que deste período dos 12 días se fai nas distintas culturas, non? Sobre todo, el fala fundamentalmente do que chama el as culturas indoeuropeas,
É dicir, as culturas, por exemplo, que son as culturas da civilización celta, da civilización xermánica, da civilización oseta, dos escitas, da civilización india. É dicir, el fala un pouco dese gran conglomerado de culturas e de civilizacións que se estende dende as illas británicas ata prácticamente o Xapón, non? Prácticamente o que é hoxe a India, o que é hoxe a toda esa zona do Extremo Oriente. Bueno, pois el encontra moitas similitudes nas diversas culturas, tanto hindús como setas, como escitas, como, digamos, turcas, ou como celtas, ou xermánicas, ou mismo ibéricas, da propia Península Ibérica, encontran moitas similitudes nos comportamentos digamos, das distintas culturas durante este período dos 12 días e, sobre todo, nas precaucións que se toman neste tempo, neste período dos 12 días, as precaucións que se toman para evitar que as forzas do sagrado e do luminoso poidan intervir dunha maneira descontrolada e causar danos ou máis á xente, non? As xentes que estamos neste noso mundo. É unha cousa importante porque as máscaras son unha maneira de protexerse. É curioso, non? Cando un ten que dar o paso a través dun limiar ou a través dun umbral dun universo a outro, por exemplo, do noso mundo, o mundo estrano que é o alén, unha das maneiras de protexerse é as máscaras. Por iso, moitas veces, nas culturas, en moitas culturas, os cadáveres, os mortos, aparecen revestidos con unha máscara precisamente para evitar que vayan a atravesar este paso sin protección de ningún tipo, non? É dicir, que as máscaras sirven como elementos protectores das fronteiras. Sirven tamén, fundamentalmente, como unha especie de sinais ou de símbolos da transformación que ten que sufrir ou ten que experimentar ou que pase dun lado a outro sin ningún tipo de excusa. É dicir, que non podo dicir, bueno, eu paso, pero sin transformarme. Paso con cuidado para... Non, eso non é posible. É dicir, tes que pasar, pero se pasas, teste que transformar. E a transformación, por exemplo, está, digamos, descrita, de alguma maneira, ou fundamentada na propia transformación que os especialistas, estes dos que falamos no momento, que son os druidas ou chamán, teñen que sufrir, teñen que experimentar para chegar ao pleno desenvolvemento do seu papel. É dicir, o chamán ten que morrer, digamos, dunha maneira ceremonial, dunha maneira, unha morte aparente, unha morte, digamos, simbólica, pero nesa morte simbólica os animais espírito arríncanlle todas partes do seu corpo, de todo o seu corpo, déxano prácticamente sin carne de ninguna clase, hasta que quede libre o esquelete do chamán, do aspirante a chamán. E en aquel momento os animais espíritus depositan unha pedra especial, unha pedra sobre o esqueleto do chamán e vólveno a reconstruir e a recubrir outra vez ca carne que lle quitaron. É dicir, esta especie de morte iniciática ou de morte, chamémoslle ficticia, ou de morte espiritual, é unha maneira de expresar a transformación que o chamán ten que experimentar para pasar de ser un simple iniciando ou un simple aspirante a pasar a ser un chamán auténtico. Un chamán cos poderes que os chamáns teñen, non? Como especialistas, que os definía así Mircea Eliade, como especialistas da travesía ou alén, ou máis alá. Os chamáns son especialistas en este tipo de cousas, de pasar dun mundo a outro. Pero para pasar dun mundo a outro teñense que transformar. Entón, o exemplo típico desa transformación que teñen que experimentar eles é a transformación que eles mesmos sufriron ou experimentaron cando foron feitos chamáns. E aos druidas páselles un pouco o mesmo. É dicir, a transformación é unha transformación iniciática. É unha transformación feita nunha especie de colexio, unha especie de monasterio, por chamarlle de alguma maneira, dalle algún tipo de imaxe que se poida asimilar ao que estamos falando, e nesa transformación, nesa xuntanza, digamos, esa iniciación que o chamán, que o druida, neste caso, ten que levar a cabo, que se pode dilatarse durante un montón de tempo, algúns falan incluso hasta de 20 ou 30 anos, durante todo ese tempo o aspirante vai se transformando, vai transformándose en un depósito no cal se poida
incluir ou se poida depositar as enseñanzas primordiais que os druidas, por exemplo, almacenan na súa memoria. É dicir, este tipo de cousas representanse fundamentalmente moitas veces coa máscara. É dicir, a máscara é un elemento que fala da transformación, fundamentalmente. Bueno, vamos a falar tamén dos antroidos, máscaras e delirios na antigüedade. Na antigüedade había como unha especie de festas, como unha especie de conmemoracións. Por exemplo, na Grecia chamábanlle as antesterias, que son unha festa que está entre o final do inverno e casi o principio, ou polo menos o anuncio da primavera. Era unha festa fundamentalmente festa dos mortos. É dicir, que é unha festa que estaba calificada como festa dos mortos. Estaba celebrada en honor do deus Dionisos. É unha festa de religión, en principio, campesiña, digamos que é do máis típico que se conserva nos calendarios, por exemplo, de cidades como Atenas. Celebrábase precisamente no momento en que a vegetación empezaba a volver outra vez a aparecer, que renacía, no mes que chamaban o mes de Antesterion, o mes das Antesterias. Estaban aproximadamente, non se sabe moi ben, pero, bueno, aproximadamente entre finales de febreiro, o mes de febreiro e comenzos de marzo. Eran 3 días que se celebraban estas festas. Estaban máis ou menos situadas en esta situación, que é a situación máis ou menos onde nós temos as nosas festas de Antroido, as nosas festas conmemorativas do Carnaval ou do Antroido. Pois ben, digamos que a primeira destas tres xornadas, que se chamábase, digamos, a xornada de apertura das xarras. Os gregos tiñan unhas grandes xarras cheas de viño. Entón, o viño novo abríase neste momento. Neste momento era o día de apertura das xarras. Os atenienses, en este caso, se reuníanse cerca do santuario de Dioniso, e do Dionisio Linneos, que se chamaba concretamente, para abrir, digamos, estas xarras que contiñan o vino novo. Este viño novo era fruto das vendimias que se producían anteriormente, lóxicamente, que se depositaba ali nesas xarras. Entón, nestas festas, pois claro, lóxicamente, bebían o viño, emborrachábanse, chegaban a un estado de embriaguez, e entón, digamos que eles falaban que esta embriaguez era unha especie de posesión que o deus Dionisos facía sobre eles. O Dionisos era o deus do viño novo, o deus das xarras do viño novo. Entón, cando Dioniso, digamos, se manifestaba poseendo os seus seguidores e os seus adoradores, digamos, estes alcanzaban unha especie de estado, un estado especial de delirio que se producía polo viño. Hai que recordar que o viño grego non é simplemente o viño tal como coñecemos hoxe. O viño grego tiña, fundamentalmente por fines de conservación, tiña tamén moitas especias, unhas especias dun certo tipo, algunhas das cais poden ter efectos incluso narcolépticos. Entón, beber un vaso de viño, unha xarra de viño, non era calquer cousa. Había unha especie de vasos, unha ceremonia moi curiosa. No fondo dos vasos estaban dibuixados os ollos da Medusa, ou os ollos de Dioniso. Estaban dibuixados os ollos destas entidades. Entón, cando un collía o xarro e bebía, inclinaba o xarro de tal maneira que cando se vaciaba o xarro podía ver directamente enfrentados os seus propios ollos, os ollos da Medusa ou ben os ollos de Dioniso. Tanto no caso da Medusa como no caso de Dioniso, as miradas destas entidades podían ser petrificadoras. É dicir, que imaginaros que vos sabedes que tedes enfrente a Medusa, que a Medusa pode vos paralizar, pode vos convertir en pedra simplemente ca súa mirada, a mirada terrible que ten, e que vos tedes que enfrentaros a esa mirada. Entón, que facedes? Pois a única solución é
digamos, narcotizaros un pouco, transformaros vos un pouco tamén ca bebida do viño, e esa bebida do viño, ao final, o que ten é facer frente, despois de bebido, despois de absolvido, facer frente a esa terrible mirada dos ollos da Gorgona ou dos ollos de Perseo. É unha cousa curiosa porque estas festas, como digo, facíanse en 3 xornadas. A segunda xornada era afelada, digamos, era chamada a festa dos xarros, pola mesma razón. Servíanse unha serie de xarros co viño, deses xarros había que beber, en este sentido que eu vos acabo de relatar. É curioso porque hai, sobre todo nos almacéns de algúns museos, como por exemplo o Museo do Louvre, hai unha colección enorme, grandísima, destes vasos, que son uns vasos moi curiosos, que, como digo, teñen dibuixado na parte de abaixo os ollos, non? Os ollos destas divindades, de Dionisos ou da Gorgona. Curiosamente, os picheles estes, os vasos que se servían na segunda xornada, tiñan moitas veces a representación destes deuses, non? Para que os bebedores, que empezaban, claro, a sufrir os efectos xa non somente do alcohol, porque era viño novo, é dicir, o alcohol estaba prácticamente actuando a 100%, non? Además de ser viño novo, era viño que tiña especias e que tiña unhas certas sustancias que posiblemente foran narcolépticas e que tamén facían o seu efecto. Entón, pois, estes efectos, digamos que eran a manifestación do mundo que nos agardaba despois da morte. Unha vez que nos traspasáramos ese umbral, esa porta da morte, o que nos esperaba era ese mundo donde se experimentaban esas sensacións propias de Dionisos ou propias da Medusa, porque a Medusa non era outra cousa que tamén unha vixiante das fronteiras entre o noso mundo e o alén. É dicir, que, como ves, todo isto está relacionado. E que o que se podía facer para combatir, ou polo menos, se non para combatilos completamente, cando menos para neutralizar un pouco estes efectos? Pois beber o viño. Beber o viño, absorber esas sustancias que o viño tiña consigo, e con ese, digamos, delirio, con esa euforia, que tiñan, por exemplo, as bacantes, que eran digamos, as mulleres que estaban influídas por Dionisio, con esa especie de euforia, de loucura total, podíase contrarrestar de alguma maneira o perigo que supoñía a porta do alén que estaba aberta. Bueno, meus amigos, chegamos á última parte, despois de todas estas explicacións. Non antes sin decir que a terceira xornada das antesterias, das que estamos falando, isto sirvenos de introducción á cuarta parte da nosa conferencia, esta terceira xornada estaba fundamentalmente dedicada aos mortos. É dicir, era unha xornada na que os mortos tiñan, ou podían, alo menos, podían vir ao noso mundo e comer na mesa que se lle servía, que se lle poñía a propósito para eles, comer ali cos seus familiares. É dicir, que os familiares poñían a mesa ese día para os mortos. Era a terceira xornada das antesterias. E cando remataban de comer, collían digamos, o paterfamilias, o especialista, o sacerdote encargado do tema, falaba e decía: mortos fora. Mortos fora. Mortos fora. Fora. É dicir, que botaba imperativamente os mortos fora do mundo. Isto, digamos que é unha introducción á cuarta parte da nosa charla, porque é unha cousa moi curiosa que precisamente as bandas e as troupas que veñen no Antroido veñen sempre, ou case que sempre, ou preferentemente, veñen cando empeza a oscurecer, é dicir, cando é, digamos, o tempo digamos, de traslado entre o día e a noite, non? Ou entre o día e outro. É dicir, ese momento incerto que non é nin unha cousa nin outra, pero que sirve para que poidan introducirse no noso mundo estas tropas ou estas compañías de xentes que veñen de fora. E que no noso Antroido, como sabedes moi ben, non fai falta que vos lo explique eu, representanse cas máscaras. Cas máscaras, cos traxes, cos vestidos, en fin, con todo o aparello que traen estes individuos que veñen de fora. E distínguense tamén polo seu comportamento, un comportamento agresivo contra os vivos. É un comportamento de xente
que, digamos, revestida da máscara, revestida do seu traxe, revestida das componentes que leva o seu traxe, representa os mortos que volven do alén. Os mortos que volven para estar un tempo máis ou menos largo no alén, do alén aquí neste mundo, e que mostran este comportamento agresivo precisamente para evitar ser voltos outra vez ao seu sitio. É dicir, de unha maneira ou de outra, esta violencia que está, digamos, representada co comportamento dos enmascarados, esta violencia que está representada de alguma maneira tamén os rasgos da propia máscara, onde se representan moi evidentemente os dentes, ou se representan os cornos, ou se representan algúns rasgos agresivos, para indicar que ese personaxe que está ali non é un personaxe do mundo, senón é un personaxe doutro universo distinto. Todo eso indica que o paso dun universo a outro non se fai sin unha transformación, que é a transformación que en este caso está, digamos, subliñada ou está subrayada de alguma maneira precisamente polo traxe e polas máscaras que levan estes personaxes, e non se fai máis que por un tempo determinado, un tempo que ten un límite. É dicir, estes personaxes non poden estar libres permanentemente polo mundo humano. Estes personaxes poden representar as forzas que veñen do sagrado e veñen do luminoso, ca súa paradoxa e a súa ambigüedade, pero teñen que representar nun certo momento, un período de tempo perfectamente establecido, ao cabo do cal hai que decirlles fora, ídevos, marchadevos, xa non pertenecedes ao noso mundo, a este mundo. E con isto, meus queridos amigos, eu quero rematar esta pequena charla, que é un pouco, non sei se un pouco confusa, pero que espero que vos valera, cando menos, para despertar a vosa curiosidade, para, non sei, para ter un pouco unha noción de que nós existimos no noso propio mundo, pero existimos tamén na proximidade de outros mundos, de outros universos que son alleos ao noso. En todo eso, vemos as casi infinitas representacións culturais das que podemos botar mal, que subliñan, que subrayan esta maneira de estar no mundo, non? Estar no mundo, pero sempre sabendo que hai outro mundo detrás, ou alén, ou máis perto ou máis lonxe de nós, pero ese mundo que pode influir perfectamente sobre nós e que nós temos que ter algún argumento ou ter algunha forma de protexernos ou, cando menos, de neutralizar un pouco esas influencias que veñen do máis alá, do alén. E con isto remato, desexo-vos moita felicidade, moita paz, incluso nestes tempos tremendos. Espero que teñades moita sorte e que de vez en cando fagades unha pequena incursión nestes mundos, digamos, do estrano, do misterioso, das máscaras, que é o que representa. Un saludo.